prolongando a emoción. Este é o partido do Compostela. O Compostela queda agora, pois, despois destes resultados, vai a ser terceiro clasificado. Eu creo que non é inamovible xa esa posición da Sociedade Deportiva Compostela, pase o que pase a partir de agora. Un Compos que saiu en tromba e aos 20 minutos xa gañaba por 0-2. O 0-1 de Aitami, o 0-2. Toca Aitami, marca Miki. Perdón, Agusco, Compostela está a 6 puntos do Bergantiños. Pero haberás perdido. E ten 6 puntos de vantaxe respecto aos dous perseguidores, que son o Choco e o Alandra. Aí tería que mirar... Igual un triple empate, bueno, hai circunstancias, sí. E despois, 0-2, parecía a victoria doada pro Compos, pero entón expulsaron a Aitami. Xusto despois marcou o gol o Ribadumia, sufriu a Sociedade Deportiva Compostela, pero acabou sacando a vitoria. Este era un resultado tamén que lle facía moita falta ao Ribadumia, que queda nunha situación moi comprometida.